a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posíbel sobre o ciclo menstrual. Ola a todes e benvides ao primeiro episodio da terceira tempada do podcast de Pingando. Hoxe temos con nós a Noa Costas, graduada en Belas Artes, que ven falar con nós da menstruación na historia da arte. Boas, Noa. Hola, boas tardes. Bueno, unha das primeiras cousas que me comentaches cando falamos de gravar este episodio era pois que a menstruación non aparecía representada únicamente nunha ou dúas obras, senón que tiña toda unha traxectoria. Entón, eu quería preguntarche como é ese contraste da representación nas obras de séculos, digamos, máis pasados con obras máis recentes. Sí, bueno, pois eu o que dixen o dicía tamén no sentido como para dar contexto, como te dixen, porque eu creo que non é a mellor decisión non é a decisión máis intelixente en certos casos falar de obras como se fosen cogumelos, non? Que aparece un e xa está. As cousas, que é unha cousa que tamén se, obviamente, aparte de en arte, en historia, non aparecen, porque sí, sempre teñen un porqué, inda que se está moi atrás ou este un pouco escondido e non se sepa moi ben, sempre veñen de algún sitio. Non hai nada que aparezca, ningún movimento artístico, ningunha obra, ningún autor ou autora que aparezca así porque sí. Entón, por eso eu dicía que é máis interesante, en vez de falar como de que falaremos de obras en específico, pero de decir, pois a esta obra que di isto, como de dar un pouco de contexto. E tamén porque o mellor se solo se di, no, es que solo hai unha obra en los años 70, como que en realidade como que se invisibilizan moitas obras que o mellor non son obras en sí ou solo son pequenas representacións, pero tamén son importantes. Entón, bueno, por aí era o que dicía. Entón, por exemplo, non sei se, bueno, seguro que ti o sabes, pero que hai como constancia, porque hai como grabadiños pequenos de que as mulleres exipcias xa, por exemplo, fabricaban tampóns. Entón, o que facían era enrollar como un papiro e usaban así, non? Entón, digamos, hai como pequenos grabados onde se ve a elas como unha cousa así blanca pequeniña que ten como un rabito e ti pensas, pode ser unha flor, pero se o miras con un pouco de tal, podes pensar, pois tamén pode ser un tampón, non? E logo, por exemplo, hai un cuadro de Rembrandt que se chama a muller lavándose nun río. Pois podes pensar, pois o mellor tamén ten que ver como coa menstruación. Hai un pouco pensar así en plan moi amplio, pero tamén por que non? Porque no fondo do cadro tamén hai como uns tonos rojizos, entón ti podes pensar, pois pode vir de aquí. O que quería decir era que hai moitas obras que o mellor, o sea, ao mellor ti pensas que non hai ningunha que teña que ver co tema ou que reflexe ese tema pode ser que sí, como que o que hai que facer tamén é miralo dende outra lente, non? E tamén é certo que tamén é importante mencionalo que, dado que a historia da arte pois ten unha perspectiva de estudio sempre moi racista, por exemplo, e moi machista, moitas representacións que temos, moitas obras que consultamos ou que aparecen nos libros e das que hai máis información, sempre son de artistas pois europeos, digamos que estamos xogando como cun equipo moi reducido, non estamos, non unha mostra significativa, digamos, porque non se está falando de historia a nivel mundial, é máis como occidental, non? Por exemplo, unha das artistas das que pensei en falar hoxe é a Mendieta, que é unha artista que naceu en Cuba, pero aos 12 anos foi para Estados Unidos cun programa que se chamaba Operación Peter Pan, como para sacar a nenos e nenas de Cuba cando estaban sendo pois tempos políticos difíciles, digamos. Entón, por exemplo, cando se fala dela, ela empezou a facer moitas cousas que tiñan que ver pois con usar sangue, usar plumas, facer cousas na naturaleza nos anos 70. En esta época isto non estaba tan de moda, estaba moito máis de moda cousas máis minimalistas e así, arte minimalista. Entón, é unha cousa moi curiosa que cando falan dela como, en plan, artista, dicen, la artista cubano-estadounidense ou artista cubana, pero que fixo a súa vida en Norteamérica, Ana Mendieta, pero cando falan máis en concreto da súa obra,
das súas prácticas, en plan, pois, ela iba ao monte, pasaba ali temporadas, ou ela utilizaba sangue, ou utilizaba, como se dicen, plumas, arena, lume, sempre din la artista latina, la artista cubana, la artista que utilizaba estas cosas así en plan... Entón, sempre hai como ese doble filo un pouco racista, verdade? Claro, é que, bueno, en todas as disciplinas, pero supoño que na historia da arte é súper importante ter esta perspectiva, como comentabas, nos casos dos tampóns, que igual se pode pensar que sería unha flor, pero seguramente se alguén pensa que é unha flor é porque nese equipo que está analizando iso non hai ningunha persoa que menstrue, que isto é algo como moi habitual en moitos ámbitos. Claro, igual que, por exemplo, no cadro de Rembrandt, ti podes pensar que é unha muller simplemente duchándose, pero tamén podes pensar, bueno, o mellor no século XVII as duchas non eran tan frecuentes como agora, porque iba a estar unha muller o difícil que nun río helado bañándose, como que sempre podes pensar un pouco máis alá. Tamén é certo que tamén podes pensar en plan porque había un señor observando unha muller que se duchaba, pero bueno, iso xa é outro tema. Sí. Ana Mendieta, unha das súas obras que máis teñen que ver con sangue é unha obra na que ela, como a súa primeira, ela tivo unha educación pois na Universidade de Iowa en Estados Unidos. O que pasou foi que asesinaron a unha muller, entón houbo como moita conmoción polo tema. Ela fixo unha performance no ano de 1973 que é como que se atou a unha mesa e sentou como coa súa propia sangue. Estaba desnuda de cintura para baixo, porque a esta outra muller que asasinara a violaran. Entón ela como que, Ana Mendieta como que nunca lle gustou dar como demasiado contexto para as súas obras, pero sempre ao longo dos anos como que seguía referindo a esta, en plan, seguía falando e que pasou isto e a mí me chamou moito a atención e esta foi a miña resposta, digamos, non? A miña ira de, de protestalo ou de falar do tema. E tamén ten outras pezas nas que teñen que ver coa sangue, que tamén, bueno, depende como interpretes, se ten unha perspectiva un pouco racista, que moitas veces co seu traballo se ten, podes dicir, no, es que usaba la sangre porque era latina e non sei que, ese tipo de cousas que parece unha locura, pero se di, que se leen, é horrible. Pero tamén moitas veces hai outras investigadoras ou investigadores que tamén o relacionan moito co temas do sangue menstrual e así, porque, por exemplo, ten un traballo que se chama, bueno, aparte das súas famosas siluetas, que son, non sei se as coñeces, son unhas obras moi bonitas, que son como siluetas dela nun campo ou nunha pedra ou cosas así, entón sempre había moitas nas súas obras, sempre ao final hai moitas reminiscencias a algo vermello, a pigmento vermello, o lume, sangue, entón, pois, sempre pois, pode haber unha maneira de velo que pensemos pois, que pode falar diso ou pode falar da violencia a través diso. Claro, aquí é súper importante entender o contexto que moitas veces, bueno, aí está a típica discusión da historia da arte de separar obra de artista, e que ademais as veces que non se separa a obra de artista doitan ser mulleres e sobre todo mulleres racializadas. Como que dicías ti, claro, utiliza sangue porque é latina. Cando se fala dun home como, ai non, hai que dividir, hai que separar o contexto da persoa, cando realmente é imposible separar ese contexto. Sí, ademais, por exemplo, neste caso se ve que o de separar obra de artista, neste caso, sí que se pode facer, porque non sei se coñeces unha obra que se chama Merda de artista, que é dun artista italiano que se chama Piero Manchoni, que o que fixo foi coller unha latita e dixo, aquí dentro pois están as miñas heces. Entón, a cousa é que ninguén o sabe se están ou non. A cousa é como que se fala de que un arte conceptual, porque non se sabe se están ou non, eso está exposto nun museo. Bueno, que vale, é moi interesante, pero ninguén di, claro, es que como es italiano,
fixo estas Claro. cousas, en plan, e ninguén, sabes, e ninguén como cuestiona, non, que usara esa sustancia ou non a usara, digamos, pero se é unha muller, pois o que dicimos, pois latina ou así, sempre se dice, "Oh, es que asco, sangre", sobre todo nesa época, como dixen antes, como que había outra cousa que era máis popular, o sea, outros movementos que eran máis populares, non? Por exemplo, non sei se coñeces un artista que se chama Sanelle Mujoli, que tivo unha exposición onde eu estudo na Universidade do Meu, e tivo unha exposición, ela é unha artista non binaria e retrata persoas pois, que pertencen ao colectivo LGTB en Sudáfrica. No, e bueno, na exposición pois había moitos retratos e logo ten como outras obras máis específicas. Ela falaba nas súas, bueno, nestas fotos, en entrevistas e así, dunha práctica que ao parecer se fai que pasou, unha práctica que, que hai por onde, digamos, onde la vive ou que la viu, é unha cousa que se chama como violación correctiva ou algo así, que é como cando mulleres lesbianas son violadas, como digamos, como para intentar, entre comillas, pues, corrixir a súa orientación sexual, que isto é unha cousa obviamente terrible. Entón, ela como que lles facía retratos e cousas así, e ela tamén ten obras con sangre menstrual, facendo mandalas e debuxos. Ela decía, pois pode que ao final o uso desta sangue pois este relacionada con falar desta violencia. Entón, ao final, como que se vamos collendo aquí e dala, podemos ir vendo, por exemplo, Sanelle Mujoli é unha artista que sigue traballando hoxe en día. Ana Mendieta faleceu no ano 85. Bueno, sempre din que se matou o seu marido, porque a historia é un pouco, eu penso que sí, pero bueno, a cousa é que sempre hubo como artistas que tiraron deste tema de arte menstrual e así, como para ao final acabar falando de violencias que sufriron, que teñen que ver, pois moitas veces coa súa sexualidade ou de denuncia ou cousas así. O sea, que sempre hubo isto, por eso eu tampouco, porque hai un termo que é arte menstrual, menstruation art ou period art, que se usa pois para, se usan pois cando alguén fai algo con regla ou así, como que o meten neste saco. Entón, eu tampouco penso que sea correcto, porque penso que ocurre como que se reduce a isto e non se ten en conta outras cousas, digamos. E hai moitas máis artistas feministas que, sobre todo a partir dos 70, usaron a sangue ou falaron deste tema, digamos. Claro que ao final sí que utilizar o sangue menstrual como un material máis para pintar non deixa de ser un acto reivindicativo, pero se simplemente reduces ou clasificas as obras en base aos materiais, perdes todo o contido. Quero dicir, non faz unha categoría de obras óleo, frescos, Claro, porque son, o sea, abarcaría un montón de épocas, de contido, de temáticas, sería inimaginable que se fixera algo así. claro, e sobre todo que isto moitas veces o que fai, ao metelo como neste saquiño, digamos, como que o sacas doutros e non se valora, digamos, o traballo dende artistas, senón dende artista muller que fai isto. Entón, eu penso que obviamente é importante, é crucial falar do tema de vai a obra, digamos, e de que tamén había moitas compañeiras destas artistas que facían o mesmo, ou mellor tampouco non estaban tan en contacto, pero había outras que sí, como por exemplo o movemento, a escola que se chamaba Woman Art House, pero como que sí, que sempre houbo, digamos, non? E que non hai que reducilo, nin hai que decir que foi, en plan, nin hai que pensar que non houbo, nin que só foi un par delas. Dentro de toda a historia da arte que o sea, sei que é inabarcable, cal dirías que foi como o período artístico ou o movemento onde houbo máis representación da menstruación? Pois, por exemplo, como dixen antes, como que antes de, por exemplo, os anos 70, polo menos ata onde eu sei,
sempre son como, en plan, como hai unha cousa, pero tampouco non é unha tendencia, digamos, ou non se estudou para que fose unha tendencia. A partir dos anos 70, empeza a haber moitas artistas feministas que empezan a utilizar pois o tema da menstruación e o sangre nas súas obras. Por exemplo, unha das primeiras foi a artista norteamericana Judy Chicago, que é unha artista moi guai, que fixo unha obra moi famosa que se chama Dinner's Table, creo, que é como que puxo a mesa como para mulleres moi famosas da historia, por exemplo, Cleopatra, Marie Curie, cosas así. Entón, ela deseñou a mesa, deseñou as servilletas, e fixo algunhas obras que teñen que ver co tema da menstruación. Fixo unhas litografías, que é un tipo de grabado, que se chaman Red Flag, no ano 1971, que son como, que mostran como un primeiro plano como dunha muller quitándose un tampón, todo en blanco e negro, excepto a sangre, o que representa a sangre menstrual, por exemplo, que é vermello. Tamén ten unha serie de fotografías que se chaman Menstruation Bathroom, que é como un baño cheo de compresas, de tampóns. E logo, hai máis artistas tamén nestos anos que fixeron cousas así. Por exemplo, hai unha que a mí me gusta moito que se chama Leslie Labovitz, que teño aquí o nome, perdón, se chama Leslie Labovitz Starus, que fixo unha performance moi guai que se chama A espera pola menstruación, naquela se sentou nun sitio e esperou a que chegara a menstruación. A mí me parece moi guai. E nada, entón, mentras tanto, ia falando co público sobre como se sentía, sobre ser muller, este tipo de cousas, digamos, que teñen que ver co tema. Entón, claro, isto tamén se dá cando hai un cambio de paradigma na arte, como que mellor non todo o mundo, moitas artistas, Ana Mendieta, da que falamos antes, tamén dicía eu empecé a facer este tipo de accións, porque se chama accións ou performance, cando vin que, bueno, que os cadros xa iban máis alá do que, en plan, do que eu quería dicir, e non eran suficientes. Entón, é moi curioso, é moi interesante, todas as obras son maravillosas. Logo tamén hai algunhas fotógrafas, hai unha fotógrafa moi famosa que se chama Sandy Kim, que agora traballa para grandes marcas e para xente moi famosa, tipo Kim Kardashian e así, e tamén ten unha serie de fotos sobre a menstruación e como son este tipo é unha fotógrafa como de Nova York que facía fotos como a súa vida do día a día e se lle veía, pois, por exemplo, cos seus genitais coa sangue así. E hai máis obras, tamén hai moitas obras que son como de recoller a menstruación, de facer pinturas con ela, grabados, estampas e cousas así. Por exemplo, sabes, hai unha artista maravillosa británica que se chama Tracey Emin, que ten unha obra moi famosa, que é moi coñecida no mundo da arte, que se chama A miña cama, que é como que ela expuso, perdón, presentou, bueno, a un concurso, digamos, a un proxecto de arte que o que expoñeu ela foi a súa cama despois de pasar unha etapa moi dura de depresión, entón era a súa cama tal cual, non? Digamos, fixo unha recreación, entón está cheo de manchas, de basura, de pastillas, de vasos de agua e tamén hai sangre menstrual. Isto sae máis adiante, pero bueno, como que todo vai hilando, e agora eu diría que se sigue traballando este tema. O mellor non hai tanto boom como nos 70, pero é un tema que nunca se deixa de traballar, obviamente. Claro, supoño que nos 70 houbo como unha conciencia maior que levou a que todo o mundo quixera falar do tema. Agora, aínda que se siga falando, tamén hai outros temas que chaman a atención e que non hai tanta xente falando da menstruación. Claro, tamén o mellor o que houbo agora ou o que está vendo ou ten que haber é como tamén un traballo de conciencia de que o mellor nestas épocas se asociaba moito a asociación, o sea, se asociaba moito a menstruación con ser muller. E o mellor agora é un pensamento pois que temos que non é así e que temos que reformar un pouco, que non obviamente non só as mulleres menstruamos.
pero bueno, eu non creo que moitas destas artistas o fixeran como con ese pensamento. Eu penso que foi máis algo posteriori, pois que a xente pensa ou que os Claro. críticos ou os historiadores pensan. Ujú, Porque moitas destas obras o fixeron mulleres que eran moi novas mentras estaban estudiando. Entón non creo que fora como tan reduccionista de... ujú. Claro, que me chamou a atención antes, bueno, cando comezamos a falar deste tema, que dixeches que a partir dos 70 é cando hai unha tendencia, pero que antes ou non había ou non se estudou como para concibilo como tendencia. E ao final eu creo que o de non estudalo ou sí, creo que é algo que marca moito neste tema. Sí, eu penso que tamén sempre sobre este tema tamén pensei, por se falábamos do tema por saía, unha das cousas que me ensinaron a min na carreira, porque eu fixen belas artes, como dixeches antes, é Ujú, que, sobre todo ao principio, o mellor ti tamén cho dixeron na carreira, as cousas hai que poñeres nome, porque cando ti lle pos nome a unha cousa, te obligas a pensar nela e como que pasa a existir, non sei explicalo, pero como que a podes como ter na man, non é o mismo ujú, facer un debuxo e deixalo aí que poñerlle un nome, porque ao poñerlle un nome reflexionas sobre pois, o que queres dicir con el ou o que cantos levas feitos, porque o mellor, obviamente, se fas 10 bocetos nunha clase, non todos van a ser a túa mellor obra, pero podes poñer boceto 1, boceto 2, boceto 3, do martes, día 8 de agosto, digamos. Entón, ujú. igualmente, que tamén o pensei en relación con menstruación, de que por iso mellor é importante dicir as cousas como son e non dicilo con eufemismos, ou, por exemplo, para preparar isto, estiven vendo tamén moitos anuncios, digamos, antigos de compresas, digamos. Entón hai un no que ve unha muller vestida de rojo e dice, soy tu menstruación. Pois o Sí. mellor non tampouco non hai que decir viene la mujer de rojo, o mellor hai que decir, bueno, pois teño menstruación ou teño a regla. Porque falar con propiedade ao final sempre é moi importante para saber exactamente o que nos referimos e non andar como nunha especie de nube constante de "e si", porque tamén en moitos dos anuncios que vin, e o mellor aquí xa estamos falando máis de tema audiovisual, pero moitos dos anuncios que vin sempre moitos anuncios nunca se menciona directamente. Hai moitos os que sí, ahora se di moito, si tienes la regla, no pasa nada. Pero antes se dicía, pares los días del mes, o eres una chica imparable, que nada te pare, cousas así. Precisamente falando do tema dos anuncios, hai unha parte, digamos, de deseño de produto que influe moito na visión que temos a nivel social da menstruación. Sí, isto é unha cousa que se estuda, pois que relaciona moito, digamos, audiovisuales, por exemplo, pero tamén deseño, digamos, deseño do produto, non? Por exemplo, eu te contaba falando deste tema que ao final os anuncios, como é algo que vemos todos, porque por as series de televisión e así, como que eu te comentar que, por exemplo, a primeira persoa que dixo como a palabra regla en televisión en Norteamérica foi Courtney Cox no ano 85, que Courtney Cox é a que fai de Mónica en Friends. Entón, isto tamén é importante porque non é unha persoa xa bastante coñecida, inda que ainda non se estrenara Friends neste ano, ela era bastante coñecida, digamos. Entón, é a primeira que o di como ao final é un anuncio no que ela está como no vestiario como dunha academia de ballet ou algo así, e detrás dela hai moitas mulleres facendo exercicios de ballet, o típico plié de subir arriba e abaixo. Entón, como Ujú. que a ti subconscientemente, digamos, porque isto como linguaxe audiovisual, te están dicindo, ti con Tampax poderías facer isto. Fíjate, entón, además a rapaza, ela como unha roupa como moi axustada, non? A que está facendo os exercicios, entón ela como que fala, non te tes que parar por nada, non sei que, non sei canto. Entón, logo tamén di unha frase que me parece moi curiosa e a escribín, que di, hai como un sentimento, hai unha sensación con Tampax que pode cambiar realmente como te sintes coa regla, digamos. E logo, en outros anuncios que vin, sempre se insiste moito neste tema de podes cambiar como te sintes coa regla, como se tiveras que sentir mal así porque sí,
E tamén o tema de no pasa nada. E hai un montón de anuncios de Evax en España, de Tampax, que sempre din, no pasa nada, tienes la regla, no pasa nada. Em, logo como que pasan outro enfoque que é como máis cómico, o que falábamos antes de soy tu menstruación, e agora como que parece que estamos na era de puedes hacer lo que sea, entón sempre aparecen como chicas, imagínate, facendo pino, cousas así, nos anuncios. E logo tamén eu creo que cambia moito respecto de marca, como cada marca se enfoca pues, a un público, ainda que sean compresas ao final, por exemplo, que teño aquí as miñas notas, por exemplo, Tampax ou Evax, digamos, sempre o fan como para un público, enfocan a un público máis novo. Entón, por exemplo, os diseños son como de cores vivos, nos anuncios tamén, sempre hai como moitas formas como gráficas, en plan corazóns, estrellas, e sempre en plan superactivo, non pasa nada, nadie se va a enterar. E logo temos a Ausonia en España, que é como máis para xente máis maior, digamos, non sempre parece como unha muller seria que te dice si tienes la regla, utiliza tal. Inda que agora, vendo moitos anuncios, dinme conta de que Ausonia como que cambiou un pouco como a súa estrategia, digamos, entón, agora ten un anuncio que tus emociones te hacen fuerte, porque aunque llores con regla o sin ella, no pasa nada, usa nuestras compresas. Tamén, eu creo que isto pode ser porque están intentando sair dunha fase en plan, dunha fase de publicidade anterior, que era como tamén, digamos, orientada como a xente máis maior, agora deben estar como máis maior, pero tamén máis moderna. Entón, utilizan moitos tópicos, por exemplo, aparece unha rapaza co cabelo tinguido, aparece unha rapaza co pelo corto, aparece unha rapaza como super girl boss, con un montón tirando uns documentos polo aire, deben estar intentando sair da fase anterior, que era como moi transfoba, que tiene unha frase que decía Ausonia, el valor de ser mujer, que é unha cousa terrible. Entón, horrible, horrible. Entón, en anuncio este din con la nueva Ausonia, en plan, a nosa nova compresa. Entón, pois sí que obviamente ten moita importancia. Por exemplo, tamén se fala moito agora de que o líquido que se usa pois, para comprobar a eficacia das compresas, que non sei se te decataches, pero o interior das compresas sempre como moi en plan, cunhas formas como moi dinámicas, en plan, unhas liñas, en plan, pois sempre o líquido sempre é azul, rosa, por exemplo, porque son debe ser que hai como moito rexeitamento a facelo con líquido vermello, non vai a aparecer sangre. Pero, por exemplo, unha amiga dixo que unha amiga que agora está en Suiza me dixo, no, é que en Suiza son o líquido vermello. Entón tamén me pregunto, o sea, nos podemos preguntar se é unha cousa como máis que depende de cada país. E respecto ao acordo líquido, estían pensando que o mellor tamén ten que ver con a que asociamos cada color. Por exemplo, amarelo e marrón sempre se asocia como algo amarelo, por exemplo, en plan compresas, en plan alegría, pero se en plan o líquido que se usa pues, para absorción, digamos, pode levarte a pensar infección, amarelo como infección, ou marrón como sucio. Entón, ese corno verde sempre se usa cando é algo en plan compresas, digamos, orgánicas, algodón orgánico, este tipo de cousas. E logo nos quedan os colores branco e azul, branco non pode ser porque non se vería, entón nos queda azul que sempre representa como pureza, limpieza, e rosa, que por exemplo é o que usa a Ausonia, creo, porque lles vai ben co cor da marca. Entón, Claro como que todo vai creando... no, perdón, nada, iba a decir que todo vai creando como unha linguaxe que entón como que ao final ti as compresas que mercas, ao final, pois as mercas moi influenciada, digamos, por toda esta linguaxe, como que hai voces na túa cabeza que te dicen cal tes que mercar e cal non. Sí, e que ao final Ausonia e Evax eu creo que son como os exemplos máis paradigmáticos que temos aquí de como cambia unha marca un discurso segundo a que público se vai enfocar, porque Ausonia e Evax pertencen á mesma corporación. Entón, realmente podería ser o mesmo produto perfectamente, pero como queren chegar a públicos diferentes, van modificando.
Claro, que isto é unha cousa pois que se fai obviamente con todos os produtos, Ujú. con salsa de tomate, con todo, pero por poñer un exemplo, pero no tema das compresas como que é como máis complicado, non? Porque xogan con moitas cousas, especialmente Ausonia, como dicíamos antes, que decía Ausonia, el valor de ser mujer, Claro, era por exemplo, Ausonia ten moitas campañas en colaboración con outras asociacións contra o cancro de mama, algo que Evax, por claro, exemplo, non fai. E isto claro, tamén e ten ti moito como que ver, claro, isto ten moito que claro, ver porque, por exemplo, Evax ten proxectos relacionados coa educación menstrual en países do sur global, digamos, ou para nenas que non poden acceder a esa educación, e, sen embargo, Ausonia tenas para iso, contra o cancro de mama, que a maior incidencia está entre os 40 e 50 anos, que é o público que se dirixe a Ausonia. Entón tamén é interesante pois ver en que proxectos sociais se involucran, porque isto ao final tamén forma parte da súa publicidade e da súa imaxe de marca. por suposto, porque agora xa non, pero fai un ano ou 2 anos nos anuncios de Ausonia decían un paquete equivale a 1 minuto de investigación contra el cáncer de mama en colaboración con la Asociación Española contra el Cáncer. Entón ti, Ujú, como muller de 30 a 40 anos, dices en plan, eu contribuyo, isto, en plan, son unha muller xa maior, teño as miñas ideais, digamos, teño unha vida máis, non sei dicilo, como máis establecida, pois eu contribuyo a isto. ujú. Entón, sí, eso xoga moito con iso, que ao final o mellor tamén está un pouco, non sei, poñer eso no anuncio así, o mellor tamén un pouco técnica publicitaria, non digo que non o fagan obviamente, pero Sí, a ver, evidentemente, eu non creo que non o fagan, que todo pode ser, pero non creo que non o fagan, senón que simplemente o fan para poder dicilo. sí, E falando un pouco así de publicidade, ao final o que comentabas das series de televisión, isto tamén influe moito, igual que a publicidade, na forma na que vemos a menstruación. Eu creo que sí que houbo un cambio bastante importante, sobre todo en series e en películas. sí, pero tamén, por exemplo, é moi curioso que, para empezar, en moitas series e moitas pelis non se menciona para nada. Que ti, como creador ou guionista, podes dicir, bueno, é que non influe, porque a miña serie non vai disto, pero se é unha serie que sigue a vida de unha rapaza ou de unha familia, ao final acaba influindo. Ujú, E cando influe en moitas series, sempre, en plan, cando aparece moitas veces, sempre se fan como chistes, sobre todo moitas veces en plan sexuais, de no, es que no podemos hacerlo porque ya sabes, está en esos días del mes, outra vez, que sí. non se menciona, que eso é unha cousa terrible. E tamén logo están como os típicos tópicos de como ten a regla, está no sofá, digamos, tomando helado ou algo así. Ujú. Entón, obviamente, pois estaría ben que hubiera un cambio nisto, non? Porque, como dixen antes, todos vemos a tele, queramos ou non, porque o mellor ti na tua casa non ves moito a tele, pero vas a un sitio e a teñen encendida, ou ves un anuncio, ou te sae un anuncio en YouTube. Entón, Ujú. Claro, é que isto que dicías ti que o mellor non tiña tanto que ver co tema, lembrame un montón a unha polémica que houbo sobre The Walking Dead, que eu, por exemplo, é unha serie que non vin, pero sí que vin a un montón de persoas queixarse de que a ningunha das mulleres que aparecen na serie lles ve nunca a regra. E ten, a ver, non sei cantas temporadas ten, creo que máis de 6, pero bueno, de verdade en 6 temporadas a ningunha lleven a regra, ningunha ten que facer algo, porque ademais sería interesante, por exemplo, volvendo ao principio, cando comentabas o tema dos egipcios, igual o comezo dun apocalipse zombie sí que atopan compresas e tampóns, pero en algún momento vanse a acabar. Entón, que fan? Cómo se lavan, por exemplo, terían que ir a un río, volverían a utilizar igual trapos ou idearían cousas como que dicías dos papiros.
non sei, ese tipo de cousas que me parece moi interesante de explorar. Ou, por exemplo, como tiñan que facer as nosas avoas ou as nosas nais, que non foi tampouco o típico de usar un pañito porque non tes compresas, entón logo ter que lavalo. Pero, sabes que estíen pensando? Que a regla tamén o que se utiliza é a súa ausencia, porque como non vamos a molestar coa súa presencia, pero a súa ausencia, que, por exemplo, cando unha muller pensa nunha serie que está Claro, embarazada, le dice a súa amiga, tía, hace un mes que no hace 2 meses que no tengo la regla. Yo creo que fue estar embarazada, non sei que. claro, Entón, e aí é ti... cando vai a comprar o test de embarazo. Entón, a Ujú, cosa é sempre como algo latente e o usan como para moitas veces tamén en plan como ferramenta, como se fose iso ujú. tampouco está ben. Claro, é que O ti bueno, realmente estás vendo a serie e ves, pois, a esta rapaza que di hai 2 meses que non me ven, e ti estás pensando, levo 3 tempadas mirando, nalgún momento ti veches esa regra, porque eu claro, como espectadora non o sei. pero ti, claro, tamén te fan a ti como que se estamos moi Claro, acostumbradas a pasar un montón de cousas. Ti vas a ver unha peli ao cine e sabes, bueno, vai ser super machista, pero bueno, ou en plan, ao mellor unha peli que me apetece ver porque esa é unha actriz que me gusta e sei que vai ujú, haber un montón de cousas machistas porque ao final o dirixiu X persoa, pero teño como que tragadas, non? Ou encendes a tele e ves un anuncio ou que dicíamos antes, unha serie que poñen que posa a tele de fondo e entón, o sea, tamén estamos como moi acostumbradas, penso eu, sí, de feito, a min pasoume, co que comentabas xusto sobre estes estereotipos durante as relacións sexuais, que, por exemplo, iso nas series case non se ve, pasoume con Normal People. Non sei se coñeces o libro ou a peli, pero bueno, eu lin o libro e xusto pouco despois anunciaron a serie. No libro hai unha escena onde ela ten a regra e, e ao final acaban tendo relacións sexuais. Bueno, é que viñan de discutir e ao final acaban arranxando con relacións sexuais. É un pouco tóxica a relación que teñen, pero diso vai a historia. E na serie o que pasa é que veñen de discutir intentan ter relacións sexuais e ela di, non, é que teño a regra. Entón, párase todo e, e nada, o sea, é como unha excusa para non ter relacións sexuais. E agora que estás dicindo iso, claro, eu cando lin o libro, sabía que se ia facer unha serie, dixen, que guai que igual poñen esta escena na serie. Cando vin toda a serie enteira, non me din de conta de que cambiaran esa escena. Pensei que eliminaran. Ata que unha amiga, o sea, creo que é por iso que estamos tan acostumadas como a deixar pasar as cousas que eu simplemente pensei que eliminaran. E unha amiga díxome, que rabia que modificaran a escena. Eu, como? Volvín ver o capítulo e dixen, é verdad, o sea, esta escena non era así, non pasaba así. É realmente moi forte que sigan pasando estas cousas. claro, o mellor eu entendo que se unha curta de 20 minutos, porque é unha carreira e no bacharelato tamén estudei, digamos, un pouco como facer este tipo de cousas, non te dan tempo a meter todo o que queres. E o mellor moito menos se non ten moito que ver coa serie ou co tema da curta, por exemplo, pois non, obviamente non te dá tempo a poñer que ten a regla, non hai que mencionalo en plan todos os días, que habría que facelo, pero bueno, non te dá Ujú. tempo. Pero se unha serie longa, volvo a decir Friends, por exemplo, ou incluso unha que teñamos aquí en España, non sei, ou como esa, pois o mellor sí que habería que moitas artistas destas das que falamos antes tamén xogaban co ausencia, por exemplo, a que se chamaba Leslie Labowitz Saurus, que Ujú. facía era como esperar. Entón, durante ese espera, esa ausencia, falaba. Ujú. Entón, ao final, Que, por curiosidade, antes que deime coas ganas, por curiosidade, canto tempo estivo sentada esperando a que lle viñera a regra? pois non sei, non Non sabes, nos vale. textos que atopei en internet non Ujú. non aparece. Vale, no, nada, que estiven pensando, o sea, mentres falabas estaba pensando, imagino que sabería que lle viría ese día porque non ia pasar 2 días aí sentada,
pero Pero, igual sí que acabou pasando pois 10 horas aí sentada. claro, o mellor varios días, porque nesta Ujú, época foi a época na que empezou a haber moitas, como que se pasou, como te decía antes, que a xente dixo, bueno, mellor un cuadro, unha escultura non é suficiente para o tema que me interesa tratar ou a sensibilidade pois, que eu estou intentando desarrollar. Entón, pois, pois se pasaban, había estas performance que son, ou accións super coñecidas que como estar moitísimo tempo sentado, moitísimo tempo tumbado, ou moitísimo tempo en X espacio, moitísimo tempo ujú. cosas así. Entón, o mellor, como eran estes anos, pois sí que estivo tanto tempo, habería que buscar como máis en profundidade canto tempo estivo. Pero houve moitos artistas que tamén usaron como a non ausencia da regla, ou que aparte de como de facer como digamos como a recolección, que tamén é unha cousa que se usa moito na arte, que se usa ao final o que queda da obra e o rexistro dela, porque o mellor o que pasou foi unha acción e houve ali 20 persoas, pero logo te queda un rexistro, te queda unha foto, te queda un grabado. Hai outro artista, por exemplo, que fixo como unha especie de danza mentras menstruaba. Entón, como que no chan puso un pañito de algodón, entón como que aí recolleu iso, como que fixo unha pintura, digamos. Ujú, Entón, eu tamén pensei, porque o mellor como non son tan coñecidas estas artistas, digamos, non hai tanta información, ou hai que buscar moitísimo para topala. Entón, eu pensaba, como faría? Como sabes no momento no que te vai como baixar activamente a sangre? O mellor, o mellor recolectou e tamén a usou, que é unha cousa que tamén se fai. claro. Ujú. Sí, sí, a ver, realmente agora, por exemplo, en redes sociais, sí que hai moitas, neste caso creo que a maioría son mulleres que recollen o seu sangue e logo utilizan para pintar. E de feito o que dicías ti antes de que igual nos 70 se falaba da menstruación máis como unha experiencia feminina e que igual o arte actual debería cambiar iso. Por exemplo, en redes sociais creo que sí que a maioría das que utilizan o seu sangue para pintar son mulleres e ademais creo que son trans excluintes porque é algo, digamos, moi habitual nos círculos de mistificar a menstruación como algo Claro, é que ese é sagrado. outro Ujú, problema. Por eso o mellor tamén axudaría pois máis presencia este tema, digamos, en anuncios ou en series ou así, porque eso tamén pode ser un arma de doble filo, porque pode haber moita xente que diga es que eres mujer. Bueno, as cousas típicas transfobas que se sí. din sobre a regla, pero como que hai que ser, confío que a xente é o suficientemente, moita xente intelixente como para decir que isto non ten que ser así e que é moi, ao final, reduccionista dicir que o que te define é ter a regla, porque Ujú, estas cousas parecen locuras, pero se din e se leen por aí, pero obviamente non é así. É unha persoa é moito máis que o que é, o seu xénero non se basea niso, obviamente. ujú. Sí, e que ademais, por exemplo, unha das cousas que máis me chama a atención nestes ámbitos é que normalmente din que o seu útero é o órgano máis importante do seu corpo. Eu con esas cousas quedo tolísima porque, non sei, preferiría perder o útero a perder calquera outro órgano do meu corpo, sinceramente, o sea. É que ao final, sabes o que pasa? Que ao final, que unha cousa que unha vez unha profesora estábamos falando de como de arte e xénero e así, e nos dixo, hai unha autora, que agora non me lembro o nome, pero Ujú, logo cho digo, que decía que as mulleres son os homes son os principios de expansión, porque por a forma, por exemplo, de camiñar como que é como estereotípica, non? Que tamén houve moitos traballos na arte diso. E as ujú, mulleres son como o principio como de reclusión, porque tamén hai moitas obras que teñen que ver con isto. Isto non se quere decir que sexa así, senón que é como que te obligan, digamos, ou que te van dicindo. ujú, E ao final, estes argumentos tan transfobos, unha maneira de velos, unha de tantas e de criticalos, unha de tantas, porque sobran por onde criticalos e por onde desmentilos, é que son super reduccionistas e que ao final o único que queren facer é reducirnos outra vez a unha cousa que non que reducirnos a algo, facernos máis pequenas e pequenes, non se pode permitir, e non é así.
e non se pode usar a arte como non se poden usar estas obras de arte das que eu falei, por exemplo, para ilustrar, digamos, unha cousa destas transfobas, porque estaría super descontextualizado e calquera persoa que sepa un mínimo de arte ou que simplemente tenga un pouco de consciencia se daría de conta, se decataría. Bueno, pois eu creo que xa este sería como o final perfecto para este episodio, porque ademais xa levamos un bo rato falando, e despois disto, pois, que mellor maneira de pechar. Entón, nada, moitísimas grazas, Noa, por vir aquí, por contarnos cousas tan interesantes, e sobre todo, pois, por facernos pensar e por facernos ver arte na súa totalidade. Moitas gracias. Estou moi contenta, a mí me fai moita ilusión.